desta tarde. Antes de nada, unha nota informativa. Sabendes que ás 9:30 no Pazo da Cultura hai unha obra de teatro, Cachai, dirección de Pepe Jiménez, e que, bueno, está relacionada coa temática que tratamos sobre esa violencia. Cachai é un grupo de teatro que ven traballando estes textos de carácter filosófico e de pensamento, non? E xa estuvera aquí en Pontevedra hai un par de anos con outra obra moi interesante. Por eso que sobre as 9:15 máis ou menos, pois a segunda xornada que xa despois está rematada. Ben, dito isto, tocaba a min presentar hoxe a tres personas que seguramente, tres profesionais que non necesitan presentación, pero en todo caso, pois, cumplindo un pouco esta obriga protocolaria, vou a sintetizar de unha forma moi escueta unha referencia, eu diría que de algún xeito aos tres persoas que nos acompañan, Luis Álvarez Pousa, Jesús Iglesias e Xosé Manuel Vega, son tres xornalistas que representan unha nova xeneración do xornalismo galego, a xeneración que por idade e por trayectoria vital lle tocou ser protagonista e toca ser protagonista dun momento de cambio importante na prensa e na televisión e nos medios en xeral de Galicia. Cualquera deles ten detrás unha longa trayectoria profesional, así a grandes rasgos, a máis de que teñan xa no programa no dossier das semanas unha referencia, cualquera deles, digo, ten unha longa trayectoria, pero a grande rasgo diría que os tres tuveron algo en común, que se formaron como xornalistas fora de Galicia, entre outras cousas porque esa xeneración non tuvo oportunidade de ter en Galicia unha facultade de xornalismo. Luis Álvarez Pousa e Jesús Iglesias, en distintos momentos, con algunhas diferencias de anos, estudiaron en Madrid, na Complutense, e Xosé Manuel Vega estudiou na Autónoma de Barcelona. Ademais, por estes azares da vida, teñen algunhas vinculacións curiosas. Luis, foi no seu día o primeiro que lle ofreceu un emprego a Xosé Manuel e o tutor de prácticas de Jesús Iglesias. Se atoparon moitas veces, non só nesta ocasión, na súa vida, e profesionalmente, nestes momentos, Luis Álvarez Pousa é profesor da Facultade de Xornalismo, dirixe un proxecto de medios de comunicación que é a revista Tempos Novos, a revista que leva xa vai para 9 anos no mercado editorial e que é un fenómeno de singular excepcionalidade, dado que é unha revista de pensamento en galego que despois de 9 anos sigue aí saindo todos os meses. Bueno, por suposto, xa dicía que Luis tenes aí a súa, igual que cualquier dos compañeros ponentes, a súa referencia, e ademais de ser profesor da facultade, de dirigir esta revista Teima, está vinculado a proxectos de colaboracións no ámbito da radio, por exemplo, no País Vasco, aquí en Galicia, tuvo os seus traballos na televisión, etc. Suso, por seguir a orden de dereita e esquerda, Jesús Iglesias ten o mérito de ser probablemente o primeiro director dun programa estrela para a mocidade en Galicia, como é o caso de Xabarín Club. Xabarín é un fenómeno social do que probablemente moitos lle decía estemos esperando a continuidade xa, non? Despois os xabaríns virán xa os xabaróns, non? Un pouco a ver se dá ese paso. Nestes momentos tengo o desafío de dirixir a Televisión de Galicia, eso que cariñosamente chamamos a Telegaita, e tuvo xa na súa historia unha serie de proxectos vencellados coa cultura en Galicia, como foi a revista La Naval, en Coruña, proxectos de dirección de programas, como Radio Onte, Pé de Festa, etc.
Xa dicía que nestes momentos probablemente teña un dos grandes desafíos da súa vida, que é dirixir unha nova etapa con un novo goberno, con un novo proxecto político, con unha nova orientación na televisión de Galicia. Xosé Manuel Vega é un home que estuvo vinculado ao xornalismo na Voz de Galicia. Me contaba hai un rato destas cuestións anecdóticas, que o seu título de licenciado hai moitos anos, pasando ali por a rúa, entrou na Voz de Galicia e se atopou con Luis Álvarez Pousa, que lle deu o seu primeiro emprego na Voz de Galicia. Despois de moitos anos na Voz de Galicia e de desenvolver diversas actividades, neste momento está tamén preparando proxectos para a Televisión de Galicia, proxecto vinculado á historia de Galicia cunha lectura especial que seguramente vai ser, non quero anticipar nada porque iso anticiparán se quere, vai ser un programa de moito interés. Neste momento é decano do Colexio Profesional de Xornalistas de Galiza desde hai xa un par de anos. Eu creo que estas tres persoas, por a súa propia trayectoria, por a idade, por a súa vinculación xeracional, poden dar unha visión interesante do que é a relación entre os medios e a violencia, algo que todos temos presente, que existe esa relación. Me preguntaban aí un rato, aí afora os medios, cual é a relación. Bueno, creo que hai moitas relacións e creo que delo nos poden falar estas tres personas, tres profesionais con tres enfoques diferentes. Sin máis, deixo a palabra a Luis, que será o que introduzca o relatorio. Boa tarde. Bueno, a miña intervención ten un pouco como Entende. o de abrir. Digo que a miña intervención ten como objetivo o de abrir un campo de reflexión que tanto Suso como Xosé Manuel seguramente van a concretar moito máis desde unha perspectiva moito máis achegada á práctica actual dos medios e que, en todo caso, despois teremos todos a ocasión de poder ampliar no debate, no coloquio final. Ben, se nos aventuramos a navegar por, digamos, buscadores especializados en torno ao que é o tema que nos reúne, o da violencia e os medios de comunicación, pois acabaremos seguramente abrumados por unha inxente morea de datos en centos de estudos que no nome da ciencia solen anatomizar aos medios como causantes de gran parte da violencia que invade a sociedade. Pero tamén constataremos a existencia de resultados moi contradictorios entre sí, sobre todo naqueles estudos que se centran na televisión. A maior parte da base, ou a maioría, parte deses traballos, desas investigacións, parte da base de que a televisión é un medio a través do cal o receptor adquire modelos de conducta. Pero a partir de aí, as investigacións aportan dúas tendencias ou dos grandes tipos de influencias. Unha delas, a que relaciona os contidos violentos na televisión e nos medios en xeral, que máis seguen o modelo televisivo nos seus respectivos sistemas de produción, coas actitudes violentas nos individuos. Neste caso, todos eses estudos que siguen esta tendencia de culpabilización dos medios como productores de violencia social aluden nesas conclusións a que os medios digamos, teñen como característica a hora de informar sobre violencia o de ila facendo introducir xa non só no que sería, por exemplo, todos que son as series de ficción, senón mesmo nos informativos e actualmente incluso nos propios documentais e sobre todo nos reality shows. Por outra parte, inciden en que digamos, argumentan esa idea de que os medios son culpables, en que amosan digamos, os actos de violencia prácticamente sen que despois
digamos, teñan ou se explicite o castigo que merecen, non? Por tanto, a impunidade da violencia, coa que presentan os actos violentos, a banalización da violencia, en moitos casos, a posta en escena televisiva, en a rede mesmo, e tamén, aínda que sexa non tan nun tono forzosamente máis debilitado, pero tamén na prensa escrita, en a radio, elude o proceso e só describe o suceso. Digamos, a banalización está en que se simplifica, digamos, o feito da violencia, ¿no? En que se evita entrar nas causas que o motivaron e que, en todo caso, se queda única e exclusivamente nunha mera descripción dese feito violento. E logo, por outra parte, que estarían, de alguma maneira, marcando o que podría ser a parte máis ideolóxica, que é o da inevitabilidade da violencia. A violencia é inevitable. De alguma maneira, concienciar a sociedade, ou polo menos meter, non digo concienciar, sino introducir na mente da sociedade, dos cidadáns, que a violencia é inevitable. Por tanto, hai que saber, hai que vivir con ela permanentemente. No outro extremo, a outra tendencia, están, digamos, as investigacións que relativizan as afirmacións anteriores. Consideran que a violencia está na sociedade e non nos medios de comunicación. Segundo as súas conclusións, a televisión, sobre todo, e os demais medios, limítanse a darlle forma a unha situación que existe na vida cotiá e os seus efectos poden ser ou non negativos. Argumentan con dous tipos de teses. Por unha parte, a tese da inhibición, segundo a cal as escenas violentas presentadas na televisión teñen sobre o espectador efectos intimidatorios que inhiben a manifestación de emocións e de conductas agresivas, sobre todo se o propio medio as reproba. E logo outra tese, a da catarse, que afirma que as imaxes violentas permitenlle ao espectador descargar as súas tensións e a súa agresividade. Cumpren así unha función de sustitución de válvula de escape. A participación emotiva na conducta agresiva que se amosa permitiría renunciar á propia agresividade. Como posicionarse ante estas dúas grandes tendencias? Unha, reitero, que culpabiliza os medios da produción de feitos violentos na sociedade e outra que di que os medios o que fan é reproducir ou reinterpretar o que sería a violencia que xa existe na propia sociedade. Pois ben, de entrada é preciso recoñecer que ambas as dúas tendencias hai que constatalas e que merecen ser tidas en conta, as dúas. O que, ao meu ver, non se debería facer é defendelas desde unha postura determinista que nega a posibilidade de diferentes opcións e que, en vez de responder a unha situación complexa coa análise, prefire facelo coa xoma, é dicir, considerando que a súa proposición é tan evidente que se admite sen necesidade de demostración. A negación da complexidade é un dos perigos máis serios aos que se enfronta o sistema mediático e, en consecuencia, se falamos fundamentalmente da importancia que teñen os medios de cara aos procesos de aprendizaxe e de educación, en consecuencia, digamos, un dos perigos máis serios aos que se enfronta tamén o sistema educativo ou de aprendizaxe nunha sociedade. Ante os problemas planteados por unha sociedade na que os fenómenos sociais están cada día máis interrelacionados, a resposta ou solución que se busca a problemas derivados desa interrelación, desa complexidade, non pode ser nunca simple. Como moi ben subliña Edgar Morin, a patoloxía moderna do espírito está na hipersimplificación que cega a complexidade do real, porque a realidade é complexa. A patoloxía da razón, sigue dicindo este recoñecido pensador francés, é a racionalización que encerra o real nun sistema de ideas coherente, é certo, pero parcial e unilateral, e que descoñece que unha parte do real, da realidade, é irracionalizable, e que a racionalidade ten por misión dialogar co irracionalizable. É dicir, non se pode, neste sentido, justificar
o comportamento dos medios que ante feitos violentos o que fan é simplificados, banalizados, meramente describilos, non só porque é máis fácil, porque non provoca conflicto, sino tamén porque realmente é máis rentable, porque é o tipo de periodismo que máis rapidamente produce capacidade de impacto e, conseguintemente, máis venta ou, se queren, máis consumo. Neste contexto, defendo a postura de que non son os medios os que causan a violencia, senón, en todo caso, os que realizan un certo tipo de representación da violencia que xa existe na sociedade e que se manifesta en diversos contextos, tanto públicos como privados. Agora ben, esa representación nunca é inocente. Deben, por iso, asumir os medios a súa responsabilidade por xerar determinados tipos de contidos que ás veces contribúen, senón a xestación, si a permanencia de actitudes violentas na sociedade. O que é oportuno é necesario é desprazar a centralidade do debate dende os medios ao concepto de conflito. Propoño como base que a violencia sempre é o resultado da non resolución dun conflito, tanto individual como social, e que, polo tanto, ten unhas causas, un desenvolvemento, unhas consecuencias e un contexto no que se produce. A violencia é en sí negativa. O conflito, en cambio, non é en sí negativo. En todo caso, o que xera violencia é a incapacidade ou a non vontade de solucionar ese conflito. Por iso, se ben a violencia se pode evitar nunha sociedade, o conflito non se pode evitar. E na súa correcta resolución reside gran parte do que denominamos civilización. A teoría do conflito ensina que a súa existencia é necesaria para que se produza a evolución e o cambio tanto persoal como social. A facultade de aprender, de adquirir progresivamente ferramentas para sabermos vivir, está moi ligado ou moi ligada á facultade de saber enfrontarse aos sucesivos conflitos que plantea a existencia. O conflito social é un dos ámbitos máis estudados pola socioloxía, pola psicología social, pola ciencia política e últimamente tamén pola ciencia da comunicación, que é un dos elementos clave á hora de construir os temarios ou axendas nos medios de comunicación. Digamos que o conflito é quen, digamos, de alguna maneira, marca os contidos das axendas de cada medio, dos contidos que presenta cada medio a diario. Para que o conflito exista, fan falla o intercambio e a comunicación. A comunicación e o conflito están, polo tanto, íntimamente relacionados e, desde esta perspectiva, a referencia aos medios de comunicación masiva e a súa relación coa violencia volvese inevitable. Dedúcese que, posto que entendo que os medios de comunicación non poden ser considerados como causantes, digamos, como os que son os que lle dan vida á violencia por si mesmos, senón que o que fan é trasladar a violencia da sociedade, pero, iso sí, se dixen antes, sempre que o tratamento que se lle dé a eses feitos ou a eses actos de violencia non supoña a permanencia ou a pervivencia desa violencia, senón que contribúa precisamente a salvar e a resolver o conflito que sempre está detrás de todo acto de violencia. En función diso, entendo que está na responsabilidade dos medios de comunicación e dos xornalistas e dos creadores, neste caso de programas de televisión tamén, está precisamente parte digamos, das razóns polas cuales ou das causas a través das cuales podemos en algún momento pensar ou podemos acabar pensando que os medios de comunicación poden contribuir precisamente a solventar conflitos e, conseguintemente, a non facer permanente unha situación de violencia nun contexto determinado. Podemos atopar contidos violentos non só na televisión, que pola súa natureza, a televisión é un medio
espectacularizante, que calquera cousa que toca tende a espectacularizalo, que pola súa natureza é no que máis se fai notar e por iso o medio no que máis volcamos as acusacións de complicidade. Tamén os atopamos na prensa escrita, na radio, no cine, nos videoxogos, en internet. O infoentretemento xa empeza a ser considerado como un xénero novo, non? Porque mesmo a prensa escrita, que sempre foi un medio apto para a reflexión, mesmo a prensa escrita, seguramente porque está tamén instigado nesta voráxine de rentabilizar, de concentrar, digamos, o poder da comunicación en torno a grandes instrumentos de poder económico, o que tende precisamente ser, digamos, o deixarse arrastrar polo que significa ou polo que é o propio medio televisivo, que reitero que por súa propia natureza o que máis ten tendencia a espectacularizar e conseguintemente a facer ese tipo de práctica periodística de programación e de construción de programas que van, digamos, a facer ou permitir ou que incluso axudan e contribuen a manter situacións de violencia sin que por iso entren fundamentalmente a buscar as causas que a están motivando e a buscarles unha solución. O infoentretemento é o xénero que está entrando na práctica dos medios de comunicación en xeral, mesmo daqueles que, como a prensa escrita, son os que máis capacidade teñen para burlar, digamos, esa maneira de banalizar canto toca, non? O infoentretemento é a información do espectáculo, a información presentada como espectáculo para divertir, a información morbosa, a información descontextualizada. Tanto na ficción como na non ficción, cada un dos medios, pode amosar a violencia e explicar o conflito que a xerou, ou pode amosar, pola contraria, actos violentos aillados do seu contexto ou cunha explicación insuficiente co propósito de sesgar a información ou simplemente co único fin de ofrecer un espectáculo e subir a sintonía co receptor, ou se se quere xa, en términos de audiencia televisiva, a sintonía co consumidor. No primeiro caso, digamos, positivo, danse elementos para a comprensión do problema, o que comporta ofrecerlle á audiencia unha información con significado que lle axude a entender o mundo no que vive e a formarse unha opinión sobre ele, mesmo do mundo conflictivo e do mundo violento. No segundo caso, o que se lle suministra é a audiencia, ou as audiencias, os receptores dos medios, unha simple estimulación dos instintos primarios que pode levar a situacións moi negativas. No ámbito do xornalismo, a inclusión da violencia nos medios está justificada cando axuda e contribúe a unha información responsable, cando hai unha búsqueda de sentido desa realidade violenta, cando se intenta buscar as causas, cando se intenta explicar e interpretar valéndose dos procedementos profesionais máis éticos, máis profesionais, cando intenta precisamente darlle sentido a esa realidade ou favorecer que a sociedade teña os elementos suficientes como para saber interpretar o porqué deses actos violentos e non quedarse única e exclusivamente na descripción dese acto en si mesmo, senón na búsqueda da explicación que está detrás, que normalmente sempre son causas ou explicacións en plural, porque o mundo complexo que xenera actos de violencia, evidentemente hai que explicarlo desde ángulos distintos e interdisciplinares, senón sería moi difícil poder entender a causa ou as causas deses feitos violentos. Non se justifica a inclusión da violencia cando só busca espectáculo, cando favorece o morbo, cando omite os elementos para a reflexión e queda no mero estímulo ou na excitación do espectador, do lector, do radiointe, do navegador na rede. Os medios terán que actuar responsablemente. De que maneira? O entendo, pois ofrecendo unha información en profundidade. E isto que significa? Significa interrelacionar coñecementos que cheguen desde ángulos ou perspectivas distintas, o que exixe asumir a complexidade do conflicto e non limitarse a unha mera descripción do fenómeno externo no que se manifesta. E por iso
evidentemente, implica a necesidade dunha especialización no tratamento dos actos violentos, sexan do tipo que sexan actos de guerra, sexan actos de terrorismo, sexan actos, digamos, que se producen a pé de rúa na nosa propia vida cotidiana ou da nosa redor. Só así será posible coñecer as razóns ou as causas que provocaron a súa eclosión violenta. O reduccionismo ou a simplificación son factores moi comuns nos medios a hora de abordaren e de explicaren a violencia, con consecuencias rexeitables desde todo punto de vista. E isto estáse dando cada vez máis, e así. Desde logo, as consecuencias poden estar ligadas ao que entendemos pola distorsión dos feitos, pola desinformación do receptor e, polo tanto, a dificultade para entender os procesos que se desenvolven na sociedade e para adoptar posturas e accións fronte a eles ou de previr outros, posto que estamos, neste sentido, apoiando o que significa o chamado xornalismo de prevención, non só o xornalismo de feitos, sino o xornalismo de prevención e, desde logo, o xornalismo que chama García Márquez de solucións. Hai que advertir, en todo caso, que un medio non é responsable porque decida omitir contidos violentos, senón polo tratamento en profundidade que lles dea. Desde logo, remato, o debate é necesario e ten que ser un debate interdisciplinar e nese debate ten que implicarse a sociedade no seu conxunto. Porque, de outra maneira, non é posible facerlle frente a todos os elementos ou factores que están contribuindo desde dentro dos medios a dinamizar un tipo de programación televisiva, un tipo de producción de información que única e exclusivamente persigue os resultados nos quioscos, os resultados nas audiencias e, conseguintemente, que únicamente persigue ter máis capacidade para controlar outros medios, etc. O cual conviértese, evidentemente, nunha pescadilla que se morde a cola, porque nunca podremos resolver digamos, o que a sociedade no seu conxunto ten a obriga de intentar resolver, que é darlle solución aos conflitos sen necesidade de que eses conflitos cheguen a crear ou provocar actos violentos. Desde logo, hai algo que me parece fundamental, dous camiños. Un deles, que desde logo entendo que debe estar ligado ao deseño de políticas de comunicación e de educación que ofrezan programas de capacitación e alfabetización audiovisual e mediática en xeral para pais e profesores, porque son os dous ámbitos que, xunto dos medios de comunicación, máis contribúen a un proceso de socialización e de aprendizaxe de educación. Fronte á identificación tradicional de educación como transmisión de coñecementos, impónse un novo concepto que é o da xestión do coñecemento nos centros de aprendizaxe e de culturalización. E, desde logo, os medios de comunicación son hoxe maioritariamente os que máis transmiten coñecemento. E é importante saber calibrar os coñecementos que chegan desde os medios de comunicación en relación con situacións de conflicto ou con situacións de violencia. Porque, normalmente, mediante o que significan as tecnoloxías da comunicación e da información que facilitan, desde logo, os medios hoxe teñen unha facilidade impresionante para producir información masiva. Xa non podemos chamar os medios de información de masas, sino medios de producción masiva. E iso implica que a posibilidade que temos ao mesmo tempo, porque as tecnoloxías tamén nos lo facilitan, de achegarnos a eses caudales inmensos de información, pero que nos chega de tal maneira en aluvión que moitas veces, se non temos unha conciencia clara de que hai que saber seleccionar, de que non todo o que nos chega é válido, desde logo acaban facendo que non teñamos ningún tipo de posibilidade para sentirnos mínimamente autónomos, non? E acabarán os medios de comunicación que se deixan levar única e exclusivamente polo negocio, polo que significa realmente ter éxito ao día seguinte ou o mesmo día, minuto a minuto, coa unha programación determinada da televisión, acabarán realmente facéndose donos do noso destino. E os medios están e deben estar ao servizo da sociedade, non ao revés.
non ao revés. En ese sentido, entendo que fai falla unha toma de conciencia que lóxicamente ten que ver por un proceso de aprendizaxe, de alfabetización. E logo, en segundo lugar, no que respecta aos profesionais da comunicación e polo que respecta aos propios medios de comunicación que teñen a responsabilidade de entrar nesa dinámica de servizo á sociedade e non precisamente para aproveitarse da sociedade ao marxen de todo tipo de cuestións éticas. E aí están os códigos deontolóxicos, os códigos éticos. Porque é certo que os xornalistas dependen de estruturas organizativas que moitas veces, desde logo, ni siquiera lles manifestan, lles explicitan cales son os proxectos, cales son os compromisos que o periodista debería coñecer para saber exactamente a que aterse e, en todo caso, ser responsable, nese sentido, aténdose a esas estrategias, pero, en todo caso, ser responsable a hora de producir información a diario sobre feitos de conflito ou sobre actos violentos. E é certo que os códigos en si mesmos non teñen valor. Son documentos que se asignan, que moitas veces incluso teñen un consenso detrás profesional e mesmo desde o punto de vista das organizacións, digamos, dos medios de comunicación como empresas, pero que ao final non teñen ningún tipo de aplicación. E moitas veces poñemos os códigos os profesionais sobre a mesa para eludir responsabilidades éticas. Pero hai que decir con toda claridade que eses códigos hai que poñeros en práctica e que debe haber sempre algún organismo que estea consensuado